brazo o ven tocándome falas, a tarde va a relucir, ve la noche cuando te caras, y otra vez voy a dormir. Alberto Rolán é un actor de Verín que dende que chegou a Compostela con 19 anos quedou enamorado da interpretación. Non hai táboa que se lle resista e tras 20 anos de profesión asegura estar orgulloso de poder traballar na lingua coa que lle viron nacer. Para mí o galego é a miña lingua nai, é a lingua na que me criei, a lingua que eu falo, que a miña compañera fala, que as dúas, bueno, as dúas fillas que teño non, porque unha aínda moi pequena non fala, pero que a miña filla Xoana fala. Para min é iso, é a lingua nai, na lingua que emprego habitualmente, e que, bueno, é que non só emprego habitualmente como persoa, senón tamén casi como profesional, non? Pois todo, porque eu penso que sen a lingua, bueno, pois teria que emigrar, buscar un pouco fora o traballo. Aquí temos a posibilidade de ter a Televisión de Galicia, que emite na nosa lingua, e máis o teatro aquí. Entón, no ámbito profesional, para min, é a profesión. A profesión está dentro do galego, non? Que perdure, porque a verdade é que o futuro da nosa lingua pasa porque a maioría da xente o fale, non? E iso ten que ir ligado coas institucións, ten que ir ligado tamén coas propias crianzas, non? O feito de educar na nosa lingua e que non se vaya perdendo. Eu agardo, espero, porque que non sexa algo testimonial, como pasou en Irlanda co gaélico, que quedou un idioma que xa case non existe. Eu creo que o emprego pasa por facelo todos os días, non só por empregalo verbalmente, senón por utilizalo tamén na literatura. Temos unha maravillosa literatura, temos cine en galego, temos televisión en galego, nada máis que hai que ter a vontade de utilizalo, de empregalo e de vivir no galego, porque vivimos na Galiza e é o noso idioma. Entón, eu espero eso, que este idioma que siga e que nunca morra, que eu creo que non pasará.